Os interesados en participar no programa de actividades de ocio en inglés que imparte o Concello de Lousame xa poden reservar a súa praza de xeito gratuito a través da web bandoticket.es. O programa, dirixido a nenos de 6 a 12 anos, impartirase entre o 17 e o 21 de agosto no local social do Sanguiñal. Temos 30 plazas, esperemos que cheguen para todos aqueles rapaces e rapazas do Concello de Lousame. Se non é así, pois poden poñerse en contacto con nós ou co técnico de Xuventude e Voluntariado, con Oute, e, bueno, miraremos de que poidan entrar todos aqueles que estén empadronados en Lousame. Ali van a ter unha multitud de actividades, van a ter karaoke, van a ter música, manualidades, conversacións, xogos, en fin, pois moita diversión. Para máis información poden chamar aquí ao Concello de Lousame ao 981820494 e ali pois solucionaremos todas as dúbidas que poidan ter. As encargadas de programar e impartir estas actividades serán as súas novas voluntarias do programa europeo, a francesa Alice Guyot e a alemá Coco Golte. Y en este contexto los niños pueden, por ejemplo, aprender los nombres de los países en inglés y también podrían integrar o pintar varias banderas de diferentes países. Y otra idea es que los niños pueden practicar pequeños diálogos. Lousame participa dende o ano 2017 neste programa, recibindo voluntarios de diversos países de Europa que realizan prácticas nos distintos servizos municipais durante a súa estadía. Que é unha iniciativa da Unión Europea que ofrece oportunidades para que os jóvenes entre 18 e 30 anos poidan levar a cabo un servicio de voluntariado ou participar en proxectos solidarios. O programa do Corpo Europeo de Solidaridade pretende responder aos desafíos sociais e humanitarios de Europa, construir unha sociedade máis igualitaria e inclusiva e ofrecer unha experiencia que inspire e capacite a xuventude. Como xa se sabe de outros anos, levamos recibindo de todos os países de Europa en Lousame, levamos recibindo voluntarios de países como de Rusia, de Turquía, de Armenia, de Italia. Entonces, quero dicir, pois cada ano vámonos enriquecendo un pouco de culturas diferentes, o cal pois nos fai sentir moi orgullosos e contentos de seguir desenvolvendo este programa. Xunto co de Ribadavia, Lousame é o único concello galego adherido a este programa.